Ya antes de nada decir que estamos ante un hito histórico en Galicia, porque creo que de todas, bueno, de todos estes anos que se empeza a falar de que existe xa un volumen de edición en Galicia, é a primeira vez que aparece un proxecto de edición tan ambicioso como este, do que vamos a falar agora, non? Estamos falando dunha colección que en principio está proxectado que teña 8 títulos. Falar de esto en tiempo de crisis parece un monólogo del Club de la Comedia. Pero todo eso creo que vaya a ser posible gracias a que para esta colección contamos con la colaboración de Librería Cómic, de Cómic Librería de Santiago, que este año cumplen o seu 25 aniversario, pioneiros na venta de cómics en Galicia, que comenzamos xuntos esta andadura de colección con a edición do Pobre Tolo, que saliu marzo, foi, en maio deste ano, e que foi o primeiro volumen da colección. Posteriormente acaba de editarse, pues, se presenta o sea, aquí tamén, Tituán, que o que iba a ser o primeiro título, que se convertiu no segundo da colección, que foi premiado co Premio Castelao 2011 da Deputación da Coruña. Un proxecto biográfico, queremos contar a vida de Castelao, e non comezou como a cousa clara, non foi unha idea a priori que empezáramos por aí, non. Foi moito máis casual, na que interveñen por outra parte pois, os propios editores que propoñen de alguma maneira pois, editalo así, por partes, e de alguma maneira pois, todo se vai construindo dunha forma que, no que por sinerxias, non? Vendo que se pode facer, que pode ser posible e vas tirando para adiante na medida en que eso que lleves posibilidades, non? Eu quería que tamén dixese algunha palabriña sobre a experiencia de meterse neste proxecto a Pío, libreiro con experiencia de 25 anos xa, fixeron unha morea de actividades para celebrar o 25 anos, o 25 aniversario da súa librería en Santiago, que é a, digamos, a librería pioneira vendendo cómic en Galicia. E bueno, pues que nos contes un pouquiño pues, a tua experiencia de entrar neste proxecto e as ganas e ilusión que lle puxetes, porque a verdade Pío foi un pilar fundamental para meterse nunha aventura destas características. Como dicía antes, hoxendía, para unha editorial pequena, como pode ser Demo Editorial, na que os medios que hai pues, son escasos e o que hai moito traballo e esforzo persoal para sacar moitos proxectos adiante, ter pues, nesta colección un pilar de apoio como é Cómic Librería pues, foi importante, non? Sempre pues, dá máis esperanzas e ánimos para afrontar un proxecto destas características. Entón, bueno, eu quería que Pío nos conte tamén un pouco a outra cara da moeda, como... Bueno, o único que podo decir é que Iván me presentou a obra nun formato digital que realmente non é moi placenteiro para min, pero sin saber que iban a presentar o Premio Castelao, porque de sabelo, pois dixen, eu hubiera dito, bueno, pois, o sea, se vai editar por ese canle seguramente, cosa que ocorreu. Debo verdade que percibín, o aspecto era un pouco distinto do resultado que temos aquí impreso, porque polo feito de dibuixalo moi apurado, tiña outra lixeireza, tanto gráfica como narrativa, que, bueno, a mí realmente me cautivou, me enamorou, o Tituán. Bueno, eu, por suposto, sin decilo así a caída, porque non se me pasou pola cabeza, simplemente dixen, home, isto vai a sair, sí, home, sí, non pensando que iba a ser eu o que me iba a involucrar desta maneira. Bueno, pois eso, como din eles, non? As cousas veñen xuntando pezas, igual que Ignacio foi xuntando as pezas pois, de maneira tan honesta como recoñece que non era un proxecto claro, nin a propia obra de Tituán estaba clara como se iba a montar, pois eso, pasiño a pasiño, eu vi a posibilidade de participar, claro, como non ten experiencia de editor, como para min Manel sí que está facendo unha labor tamén referencial no que é neste traballo de editor, dixen, comenteilo con eles, con Ignacio e con Iván, e dixen, pois podemos chamar a Manel, bueno, pois pouco a pouco ir vendo a posibilidade de que isto saia a luz. Nace al principio como unha idea de un proxecto de un guión para unha curta metraxe,
nesa idea didáctica de contar a vida dun cabezudo, e basado no conto Pobre Tolo, ou digo, perdón, no conto O Peito de Lobo, que é un conto de que publica en Retrincos Castelao, e que ven en Retrincos, os contos son todos autobiográficos e veñen datados. E Peito de Lobo ven datado no ano 18 en Placeres, no lugar de Placeres en Pontevedra. Isto me levou a min a xuntar ao feito de Castelao ter estado en Rianxo axudando os veciños coa gripe española, con ese feito de ter contado, de ter asinado o conto en Placeres no ano 18. E dai é o arranque donde eu empezo a construir o guión deste capítulo, ¿no? Como el xenerou o conto de Peito de Lobo. Entón, de alguma maneira, pues, ten ese discurso metalingüístico, ¿no? Metarrelato, ¿no? De como se xenerou o propio relato. En Tituán recollemos a vida desde o ano 8 hasta o ano 18, casi desde que el se convirte en licenciado en medicina, abandona os estudos en Compostela, por iso Compostela de alguma maneira non aparece, hasta que despois de exercer como médico rural, de pasar pues, unha cegueira que casi lle impide seguir debuxando de por vida, verse na necesidade de converterse nun funcionario que tivese pues, un sustento asegurado, pois chega a renunciar a medicina e recupera ese destreza e dominio científico que tiña para axudar os veciños de Rianxo. Entre toda esa amalgama de información, pois, construímos esta historia. A mi obra me enamorou desde o principio, tanto gráficamente, como que vin unha tremenda potencia tamén no que se contaba, porque o que realmente máis me gustou, aparte de eso, do aspecto gráfico, foi que detectei que eles estaban atopando unha lenguaxe personal, que é o que está ocurrindo no ámbito do cómic en Europa, porque se botamos unha ollada no que está pasando en Europa, estamos percibindo que o medio se sigue abrindo, o sea, ademais a grandes pasos nos últimos 2-3 anos, estamos vendo miradas personais de moitos autores que consiguen levar un poquinho máis alá a narrativa e a gráfica neste medio, e por isto estamos conseguindo que moita xente que nunca se fixou neste medio este atendendo, está moita xente atendendo a este medio que antes non teña este prestixio. E bueno, eu detectei que eles estaban encontrando unha maneira de contalo moi persoal, e eso por suposto é unha potencia para desarrollar. Desde Emo Editorial a intención un pouco esa, non? Seguir ter unha porta aberta, seguir tendo esa porta aberta a novos autores, a novos proxectos, pero sobre todo fixándonos especialmente, como estamos facendo nesta colección Castelao, como xa fixemos en títulos anteriores, no propio entorno, no noso propio entorno, na nosa propia historia e na nosa propia terra, quer dicir, nos nosos propios personaxes. Que temos o que contar, está claro, pero que ademais temos a materia prima que son os creadores. Témonos aquí, e bueno, é de justicia que todo isto se faga en Galicia e a ver se les pega. E bueno, tamén hai que agradecer que o público está respondendo moi ben, se está interesando moito, está sendo benevolente, está juzgando as cousas no seu punto xusto, porque aquí a profesionalidade é moi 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 difícil de acabar, e sobre todo a xente o está recibindo moi ben. Entón, creo que é un filón que estamos agora mismo obrigados a traballar.